Eu son Alicia Reventis Míguez, alumna de cuarto da ESO A, e no nome dos meus compañeiros e no meu vou facer unha valoración de todas as aplicacións e ferramentas que utilizamos para levar a cabo o ciclo de aprendizaxe de termalismo en saúde que fixemos en 3 materias á vez, en física e química, en bioloxía e xeoloxía e en historia. Empezamos con Blogger, onde todos os meus compañeiros e máis eu somos contribuintes e podemos subir as nosas presentacións, que fixemos, por exemplo, con Genially. É unha aplicación que utilizamos un montón para facer presentacións moi bonitas, murais interactivos, etc. Tamén utilizamos EducaPlay, no que podemos facer roscos cos que nos autoavaliamos xogando. Tamén utilizamos Drive para as presentacións. Gravamos audios con aplicacións como Audacity, que logo se suben ao canle de podcast e de ebooks. Pero para nós, sen duda, a aplicación máis sinxela é Padlet, xa que non tes nin que iniciar sesión. Unha forma moi divertida de aprender mentras gravamos vídeos é TikTok, no que fixemos vídeos que logo se subiron a YouTube ao canal de Ciencia Activa.